tamén é unha festa, as festas, pois, bueno, a veces empezas e empezas máis tarde, e despois acabas máis tarde, sempre hai ese ritual. No? Falta, ademais, o libro que vos imos entregar, e que está baixando. Moitas grazas. Porque a facultade cumple 20 anos, cumpliu no, nas semanas pasadas, o decreto que nos creou como Facultade de Ciencias de Educación, e agora fai un ano que nos cambiamos a Educación e Traballo Social para visibilizar tamén a titulación do traballo social. Pero como Ciencias de Educación levamos 20 anos, e cada 5 anos facemos un libriño que é un pouco un termómetro do estado de investigación de distintas personas e grupos da facultade que podemos colaborar, é que este ano, pois son os últimos 5 anos, polo tanto, con data 6 personas que se xubilaron neses 5 anos, en especial, pois, os 5 que nos acompañan, que son os últimos que nos deixaron.